Vamos a comenzar hoxe o que sería a 16ª palestra que o Foro Social da Mariña digamos que leva impartindo durante todo este tempo desde o seu nacimento por toda a Bisbarra e co ánimo de dar unha información fidedigna sobre temas dos que normalmente non temos moita información, agás por aqueles intereses que os lean, os que os miren nos libros ou mesmo os investiguen, pero que postos en valor cara ao público isto podan ser debatidos e expresar as opinións que cada un considera oportunas a través do que intentamos expresar. O sea, destas 16 palestras están o foro, digamos que para un montón de conflictos sociais que temos e que actualmente creo que o máis importante é ter o directo para que en ese directo ningún de nós teñamos dúbidas do que decimos e do que escoitamos e do que despois do que pensamos e podemos opinar. Bueno, hoxe temos connosco a Carlos Nuevo, que é unha persona coñecida en Viveiro, que nos vai a falar sobre a República e hasta o conflito do 36 en Viveiro. Carlos Nuevo é mestre, historiador, investigador, escritor e conferenciante. É presidente do Seminario de Estudos de Viveiro e, ao mesmo tempo, cronista oficial desta vila. Ten obras como o 36 en Galicia, antes e despois da Guerra de Viveiro, o movimento obreiro en Viveiro, en os conquistadores modernos, a represión franquista nas terras de Viveiro, ten tamén a Segunda República en Viveiro, en a Segunda República e a Guerra Civil, lembranza para non volver a errar, a impunidade e represión fascista nas terras da Mariña. Quero dicir que é unha persona suficientemente documentada para falarnos de estos temas que suelen suscitar todavía hoxe problemas e problemáticas en canto ten que ver con unha memoria que creo que necesitamos ter para, primeiro, como ele escribe aquí en algún artículo, non cometer erros pasados e, en segundo lugar, pois un pouco facernos idea do que podemos ou debemos de facer cando nos presentan cousas similares. A intervención vai a durar como 50-55 minutos. Teremos un coloquio de media hora para que preguntedes o que queirades e pecharemos coa última pregunta. Deixo a palabra a Carlos Nuevo. Boa tarde a todos e a todas. En primeiro lugar, darvos as gracias pola vosa presencia e, en especial, ao Foro da Mariña, do que tamén formo parte como directivo, por terme convidado, así como a Pedro Cabarcos pola presentación que acaba de facer. Certamente vamos a falar da República, como dicía moi ben, porque sempre se falou moito da represión. Eu mesmo teño falado longamente, escrito sobre a represión na Mariña, pero que a xénese da República apenas se fala dela. Si teño dado unha charla, pero non en profundidade casi nunca. Curiosamente, tampouco coñezo a ningún historiador da provincia de Lugo nin de Galicia que falara sobre a República na Mariña, a nivel concreto, non digamos de pinceladas sueltas, non? Entón, vamos a empezar facendo unha visión moi rápida, a pinceladas, de como estaba a Mariña no momento previo da República en sí. Bueno, empezamos pola Constitución da República Española para abrir, que sería a nena bonita, co color da bandeira tricolor. Galicia, dice Castelao, que sempre foi unha dualidade, labrega e mariñeira. Era certo nese momento. Principalmente labrega, as aldeas, cos camiños completamente embarrados no inverno e con economías de autoconsumo que daban lugar a moi poucos excedentes, con moitas maus para traballar as terras e cando sobraban, pois rapidamente salían cara a emigración, primeiro madrileña ou a Portugal, para exercer os oficios máis baixos de panadeiros, aguadores e demais. Por aí tamén entrou o socialismo en Galicia, en concreto, nesta zona, dado que moitos dos que iban a traballar a Madrid viñan concienciados. Sabemos que o primer socialismo en Viveiro, no ano 3, pois foi propiciado por ese tipo de cuadros políticos que eran panaderos en Madrid unha vez que volvían para aquí ou dende ali. Igualmente, aquí temos os traballos comunais, todo o que era a vida labrega, e despois a esa migración que empeza de tipo anduriña, como dicía Rosalía de Castro, os galegos cando iban a Castela, que volvían, traballaban como negros,
decía que lo de Casteláns de Castilla trata de ben os galegos, cando van como rosas, cando veñen como negras, debido ao sol e aos traballos que pasaron. Logo xa ven a emigración definitiva a Cuba, Argentina e Uruguai principalmente, que vai a influir moitísimo. Igualmente, a outra cara era a cara mariñeira de sempre. Os portos da Mariña, con portos naturais, que non había portos reais, sino que eran cabos de mar, simplemente, e aquí vemos, por exemplo, as primeiras flotas de finais do século, desde a Edade Media hasta os finais do século XVIII, finais do XIX. Flotas de vela, de madeira, cos proletarios, que eran os que chamamos aquí os sobeiros, que eran os das aldeas convertidos en remeiros, que cando acababa a costeira debían máis que lles pagaban. Eso daba lugar a que ao final tamén estuveran collidos pola orella unha vez que empezou o sufragio universal, cos liberais e cos conservadores. Vemos un celeiro, podía ser San Cibrao, Burela, Ribadeo ou calquera outra vila mariñeira, totalmente igualados, cas casas xusto ao pé da praia. Aquí vemos tirando a xábrega, que era un método de pesca que trouxeron os cataláns para Salgazós, tirando desde a playa. Todo o que tiraba, pois levaba unha caiaxe, un regalo en pesca, en sardiña principalmente. A sardiña e o chicharro, que eran o pan dos pobres principalmente. A pescada, salgada, era que se vendía cara a Castela cos maragatos. Nos anos 30 xa, na República, anos 20 e 30, aparecen os primeiros peiraos xa. Peiraos, como vedes aquí, con grúa, ao fondo, e cos vapores de carga xeral que fan a ronda toda de Santander, Euskadi, Santander, Asturias, Viveiro, Coruña, o Mediterráneo. Aquí vemos o grupo de mulleres traballando, as bodegueiras, as mulleres xa dende sempre, que son as traballadoras da construción, e son as que cargan e descargan o sal nos portos e fan os tres traballos. Aquí vemos as gabarras, que se utilizan para descargar, antigamente eran fundamentais cando non había peirao, e precisamente no momento que se construye o peirao nace o anarquismo viveiro, curiosamente porque quedan sin traballo. Ao quedar sin traballo, pois, dá lugar a que haxe unha serie de follos hasta que se reconvirten nas collas portuarias. Aquí temos unha imaxe tamén anos 30, principios dos 40, cos vapores de carga general, sobre todo dedicados á madeira. A madeira é outro sector importantísimo, sobre todo para as minas de Asturias, puntais, e para Inglaterra, tamén para as minas inglesas. A mercante, fundamental, por exemplo, San Cibrao. San Cibrao era gran porto mercante, os salgaderos antigamente, xunto con Ribadeo no século XVIII, e no século XIX e XX, San Cibrao é a clave fundamental. Esos mariñeiros que vedes aquí da mercante tamén vai influir moito no socialismo e no anarquismo, ao traer e levar panfletos, ideas e demais. Sargadelos, o gran núcleo industrial dentro do século XVIII, con Ibáñez, convertido en fábrica de cerámica, fábrica de armamento, de bombas e demais, que é clave, que cambia as mentalidades completa. Cos fornos de calcinación, co primer alto forno do Estado, con carbón vegetal, con toda a historia dos carboeiros de rúa e demais. As minas, a finais do XIX, unha vez periclitado Sargadelos, aparecen as minas da Silva Rosa. A Silva Rosa, selva roja polos óxidos de ferro cando chovía, que baixaba en arrollada. Neste caso, o poblado mineiro, un hospitalillo, e ca igrexa e demais, ca capela, e con moitas liortas a fin de semana sempre, polo que bebían demais a veces e acababan avalladas. O socialismo entra tamén por aquí xa a partir de ahora, sobre todo pola influencia de traballadores vascos e de outros sitios. E de palas, sobre todo aquí hai moitos de palas indo ao xinvieiro, descendentes deles. Nas minas aquí vemos que se crea os caldeiros para levar con un tren aéreo hasta a Concha, e vemos as mulleres que traballan nas minas seleccionando mineral xunto cos homes que fan os traballos máis duros dentro das propias minas. Aquí vemos todo o que é o cargadoiro no porto natural de Viveiro, que sempre foi a Concha, porque os portos, o de Viveiro e outros sitios, tiñan moita area e estaban fora, evidentemente. Aquí vemos todo o que era a cuestión dos portos cara a Inglaterra e demais, que recibían este ferro con moito fósforo, pero moi bon para facer cañós e armas de guerra no momento de entreguerras, Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial. Aquí temos os fornos de calcinación, neste caso de Vilaudriz, na Pontenova, tamén para sacar a limonita do ferro e vender despois as escoiras para os abonos dos campos.
o tren mineiro de Vilodriz, que se crea a empresa de Vilodriz, a empresa mineira da Ponte Nova, con Julio Lazurti, é dicir, neste caso un capital vasco fronte ao capital alemán de Viveiro, inda que tiña nome inglés a empresa. Despois será de Echevarrieta, no momento da República, e do gran capitalista vasco Echevarrieta, que tamén ten unha importancia moi grande dentro da minería e incluso dentro da política española republicana. Aquí vemos o cargadoiro de Ribadeo, Castolvas, moi semellante ao de Viveiro, simplemente extraer os minerais e a continuación exportalos cara fora, cara ao estranxeiro. O complexo industrial de Chavín, con Barro, fábrica de enerxía eléctrica para dar enerxía a todo o que monta, fábrica de punto, de medias, de calcetís, de algodón e demais, e despois o gran, así que vai seleccionando, vai olvidando a serra alternativa que monta tamén, da Serradoiro e demais, e acaba montando os talleres de carrocerías, que é exclusiva de John Bouton de París. Aí temos un enxeñeiro de época, cos talleres que eran unha empresa impresionante, con máis de 200-300 traballadores. Coches carrozados en Chavín, publicidade nos lousados das naves, Barro, implanto totalmente americano, etc. etc. O mundo do mar, o pósito de Celeiro, toda a costa vai cinzando depósitos, empeza Celeiro, Burela, Ovicedo, Foz, etc. etc. Con Saraledi, principalmente. Pósitos mutualistas. As fábricas de Salazós, toda a Mariña, desde Cedeira, Cariños, Pasante, o Vicedo, o Barqueiro, Viveiro, Celeiro, incluso as casas de aquí, frente ao mar, hasta Ribadeo, con fábricas de Salazón primeiro, para o pan dos pobres, a sardiña salgada para os traballadores de Cataluña e demais, e de Levante, e despois a conserva, máis tarde. Aí vedes as nenas e mulleres que traballan nas conservas, máis de 600, 700 empregadas, solamente en Celeiro. En Celeiro que chegou a ter na República unhas 14 fábricas de xente de aquí, excepto 3 filiais que eran de fora, Albo, Alonso e Rivas, debido a que os cardumes de pesca pasaban todos pola colleira, no momento que se cambia da sardiña pola falta que hai para pasar o bonito. As marcas das conserveiras, mirade que bonito, que comercial, Coira, de Celeiro, e a Unión de Fabricantes de Conservas de Galicia, de Celeiro, unida a Vigo, despois, con José Guillo e outros moitos, todos de aquí, maioritariamente, con un local social e que vai ter moito que ver nas loitas obreiras dos anos 30. E o vamos deixar aquí de momento con García Tadel, que é un personaxe clave tamén da UGT, creado en Viveiro, nacido en Viveiro, e un líder a nivel sindical en Madrid. Dito isto, vamos a decir rapidamente que a República foi, sin dúbida, unha etapa de furor total, de cambio absoluto, ¿no? É dicir, de tal cambio que creou unha ilusión a xente impresionante. Pero tamén tuvo, evidentemente, como todo na historia, luces e sombras, non foi todo maravilloso. Entón, podemos decir que as forzas progresistas rapidamente, tanto o republicanismo, todas as forzas republicanas como o socialismo e demais, axiña chegaron á República dun xeito un tanto esgotadas. Que quero dicir con isto? Que o republicanismo non tiña apenas forza. No ano 31, cando chega a República, que chega por mor da convocatoria dos eleccións municipais, o republicanismo fixera unha longa travesía do deserto, dende os tempos do sexenio revolucionario, a Primeira República, e estaba totalmente autoliquidado. Non autoliquidado, sino liquidado polas forzas da restauración, polos dos grandes partidos, os liberais e os conservadores, xunto con a monarquía. Entón, este motivo vai a dar lugar a que o dominio de toda a Mariña, e de toda Galicia e de toda España, esteña en virtude dos dos partidos, a Coca-Cola de Chamuel e a Pepsi-Cola, liberais e conservadores, que teñen amañado todo a base de pucheirazos e alternanse no poder. Esa é a dinámica total hasta que chega a ditadura de Primo de Rivera. Primo de Rivera, no momento que dá o golpe de Estado o partido 23, vai a ser a puntilla realmente da restauración. Sin querer, vai a acabar a longo plazo ca restauración. Entonces, que pasaba en Viveiro no momento previo a declaración da República? Nese momento, acababa de caer facía pouco tempo Primo de Rivera, e sucedeu no Berenguer, o general Berenguer no poder, que foi o que se chamou dicta blanda. Logo de Berenguer,
veo outro xeneral, outro espadón, neste caso Aznar, avó do Aznar do PP, e neste caso o que fixo foi, ni máis ni menos, que cambiar as eleccións. Se Berenguer convocara eleccións para cortes constituintes, Aznar vai a cambiar para as eleccións municipais, o cal vai ser un error tremendo. Por qué? Porque o republicanismo tiña non moita forza a nivel das Cortes Xerais, a nivel xeral, porque estaba o mundo rural que era totalmente proclive aos partidos da restauración, pero tiña moitísima forza nas grandes cidades, en Madrid, Valencia, Bilbao, Cataluña, etc. E aí é onde vai ganar as eleccións realmente. Entón, en Viveiro, neste caso, pois é a historia de sempre. Preséntanse dos partidos, os liberais e os restos dos conservadores. Neste caso, inicialmente, o que iban a facer, como eran legislativas, era presentar o eterno diputado cuneiro por Viveiro, que era José Soto Reguera, que levaban feudado no distrito de Viveiro. Bueno, o distrito de Viveiro era Muras, Ourol, Río Barba, Vicedo actual, Viveiro, Xove e Cervo. Despois estaba o distrito de Montañedo e o distrito de Ribadeo. Iso era a Mariña en conxunto. Entón, nese momento, o candidato por Viveiro, aparte de Soto Reguera, que era un cuneiro, chamase cuneiro porque era de fora, non era natural de Viveiro. Iso sí, obedecía aos intereses de Don Benino, que era o jefe da Casa dos Leos, era o jefe do Partido Liberal, que era banqueiro, armador, tiña exclusiva de tabaco, tiña o Heraldo de Viveiro como periódico para ganar eleccións, etc. E tamén conserveiro e salazoneiro. Matouse ao final no grado 88 por mor dun suicidio debido a unha crise económica que tivo. Despois deso, outro candidato era Ramón Cortiñas, da familia Cortiñas, que era registrado da propiedade, estaba fora de Viveiro e presentouse. Ao final, como se suspenden as eleccións, o que pasou foi ni máis ni menos que se pasa ás municipais. Entón, se pasas ás municipais, nese momento, os dos partidos cambian de candidato. Os liberais poñen a Francisco Plácido Dona Petri, que fora o presidente da Diputación Provincial de Lugo, en Viveiro, que era daqui, e os conservadores poñen a José Santiago Seijo, Santiaguito, que era o eterno exalcalde muñidor do Partido Conservador, alcalde na monarquía, alcalde na ditadura, e vai ser despois alcalde tamén na República. É dicir, un verdadeiro experto en pegar saltos, pero moi práctico e moi listo. Tamén con órganos de prensa constantemente para ganar eleccións. Faro, etc., Renovación, etc. E entón, en ese momento, os republicanos que estaban reducidos á mínima expresión intentan presentarse. En concreto, Antón Vilar Ponte, que estaba metido na Coruña, xa salir no circuito de Casares Quiroga, está petando na cabeza constantemente a Ramón, que estaba aquí, a Ramón Vilar Ponte, seu irmão, para que presente candidatura con uns cuantos galeguistas da antigua Irmandade da Fala, que despois fora a Irmandade Nacionalista Galega, e que neste momento estaba desartellada. Finalmente, Ramón non foi capaz de presentar candidatura, aínda que, iso sí, foi capaz de constituir a Orga en Viveiro. E outro tanto pasou cos socialistas. Os socialistas de Viveiro, o Partido Socialista, que xa se fundaron no ano 3, refundouse no 92 e finalmente estaba fundada desde o ano 18 a Sociedade Sindicato o Ramo de Construcción, intenta presentarse, pero tampouco chegan a tempo. Pero tiveron a sorte que neso chega a República, ganan as grandes cidades e suspenden as eleccións. Entón, que pasou? Pois a partir deste momento, o gobernador civil republicano, que é Xosé Calviño Domínguez, da Orga da Coruña, galeguista tamén, pois vai, evidentemente, a intentar achegar ás cousas da Sardiña, intentando facer que, como suspenden as eleccións en Muras, en Ourol, en Vicedo, na maioría, ou en casi todas, por decir en todas as localidades da Mariña, o que fai é nomear unhas xestoras en cada localidade para que gobernen durante un mes ou dous mentre non se convocan novas eleccións municipais. E, de feito, o que está facendo é que os seis candidatos que ele cree que son os máis idóneos, que os coñeza a xente para ver se salen elexidos. Entón, aí hai promes importantes. Hai promes importantes porque, claro,
hai xente como Ramón Vilar Ponte Oliveiro, que tamén con Benito Sánchez do PSOE e outros dos persoas máis forman a xestora. Vai pasar o mesmo en Mondoñedo, en Ribadeo, en todos os sitios. Pero mirade como estaba, por exemplo, vou ler aquí unha cita que me parece moi interesante, para que vexades como estaba Mondoñedo, e isto era a dinámica xeneral en casi toda a María. É previa ás primeiras eleccións, antes da proclamación da República. Dice, fala da primeira coalición que se presenta, que é liberal, con Villamarín ao frente. Villamarín vai a ser o alcalde republicano despois de Izquierda Republicana, que nese momento era liberal, fora presidente de Acción Católica, da Federación Agraria, e director de Justicia, e era unha persoa liberal que fora evolucionando pouco a pouco gracias a Cándido Carreiras, que era, digamos, o gran republicano de Mondoñedo histórico. Arrímase a él e vai cambiando. A outra candidatura, mirade que popurri, que ensalada de xente distinta ideolóxicamente, pero que hai unha cousa fundamental, que é que os une o interés. Viene en segundo lugar la coalición formada por grupos hasta hace poco dispersos y por personas que en su mayoría han militado en todos los partidos políticos. Son estos los que han dado en llamarse fuerzas de la derecha y siguen la dirección del abogado Fermín Díaz Fernández, hasta hace poco destacado de la UP, Unión Patriótica de Primo de Rivera. Abogado, bueno, los que repudiaron al jaimismo y fundaron el Requeté en este pueblo, que más tarde militaron en el Partido Agrario, del que desertaron para pasarse en época de la dictadura a la Unión Popular, a la Unión Patriótica, acaudillados por don Jorge González Redondo, y algunos otros que han sido concejales de la dictadura que siguen las indicaciones del médico municipal don Arturo Callón Portas. Fixadevos que remexe. Pero o remexe non era tanto, porque no fondo están todos emparentados. No caso de Fermín Díaz Fernández, que é o gran pope, era fillo de Francisco Díaz, que era abogado, ele era registrador en Mondoñedo e o gran cacique da época. E está emparentado, curiosamente, tamén cos Callón. Os Callón é unha familia tamén, o médico Callón, tamén unha familia importante, casado cos Pimentel despois de Lugo, e cos Amado Ana Petri de Ibeiro, un pope tamén populista da época, polo mundo do fútbol, do Mondoñedo Club de Fútbol, presidente do casino e demais. E estes todos teñen o dominio absoluto. A prova está que unha vez que cheguen as eleccións da República, que van a facer? Pois van a ser os que van a ganar as eleccións. Este é popurrí. Entonces, mentras, que pasa? En Viveiro, Ramón Vilar Ponte vaise presentar con unha candidatura de Orga frente á Conxunción Republicano-Socialista. A Constitución Republicana Socialista, como dice a palabra, a nivel Estado, estaba formado pola Alianza Republicana de Rus, que era de centro esquerda, acabou sendo centro dereita total, e despois tamén por outros partidos, tamén como o Partido Radical Socialista, que eran moi pequenos. Mentras que en Viveiro vai ganar Ramón Vilar Ponte, a Orga, vai sacar unha maioría moi grande, 11 concelleiros frente a 7 da Conxunción. A Conxunción repártense 5 socialistas e 2 os republicanos. Pero en Mondoñedo, en cambio, o que pasa é o seguinte. Por un lado, Cándido Carreiras, que era Domenech, que era un veterano republicano da época de Leiras, Culpeiro, era o último representante do vello republicanismo, da Unión Republicana de 1903, pois tiña un pequeno grupo de xente, non? E entonces vai a presentar o comité, porque eran máis que partidos, eran casinos pequenos, grupos moi pequenos, o Comité Republicano de Mondoñedo. E con el vai Villamarín e outros moitos, que non vou dar nomes, pois non sería demasiado longo, non? Ao final, curiosamente, tamén se presenta nesa conxunción un político moi novo que vai ser moi importante, que é Sánchez Gacio. José Sánchez Gacio representa a Orga, a Organización Republicana Gallega Autónoma de Casares Quiroga, Vilar Ponte na Coruña e outros en Montero en Lugo, e el mesmo, e tamén se vai presentar nesa coalición. Es que esos son, digamos, os verdadeiros republicanos, xunto co Partido Socialista de Mondoñedo, que é un partido que ten bastante forza. Curiosamente, o mundo ao revés, non van a ganar as eleccións, senón que van a ser derrotados, e os verdadeiros republicanos quedan cas ganas. Neste caso, pois, vai a salir elexido alcalde pois un Germán Rego,
que precisamente vai emparentar co que decíamos antes, cos Portas, que a familia Portas por casi que case ca muller, que queda todo na casa. Bueno, unha vez que pasa isto en Mondoñedo, en Ribadeo é un pouco distinto. Por qué? Porque en Ribadeo hai un home fundamental, que é Rafael Fernández Cardoso, republicano andaluz, dentista, odontólogo en Ribadeo, que logra ganar as eleccións xunto con outros partidos tamén, digamos, máis democráticos, non? Porque Ribadeo ten esa ventaxa. Ribadeo ten a ventaxa de que se presentan catro forzas. Por un lado, a Alianza Republicana, que está presidida por Rafael Fernández Cardoso, que vai ser alcalde. Por outro lado, os demócratas republicanos regionalistas, con José Traveso, e os demócratas republicanos sin máis, que son portelistas. Portela, sabedes que era un personaxe de Vigo, que empezou con Montero Ríos, que é o gran pope de Fonsagrada, principalmente, domina totalmente o distrito, tuvo altos cargos, despois terá altos cargos na República, como gobernador de Barcelona, xa antes, no goberno de García Prieto, e demais, e despois na República igual. É un home bisagra, é o que crea El Pueblo Gallego, un periódico fundamental durante a República en plan progresista. E entón, en Ribadeo van salir esas catro tendencias, pero son tendencias democráticas. Aí sí, que é unha república máis ou menos normalizada. E igualmente o Partido Socialista, que tiña moita forza dende sempre, xa dentro do ano 12, ca prosperidade, ca xuventud socialista, etc. E con distintos sindicatos. A nivel estatal, que pasa mentres? Pois a nivel estatal, o goberno provisorio da República, con Vicente Alcalá de Zamora convertido en presidente, e pois vai a empezar toda a labor legislativa para intentar facer un cambio total do que había, non? A situación radicalízase bastante. Por qué? Porque a CNT, unha vez que se proclama a República, empeza cunha vaga importante de folgas, a nivel reclamando melloras salariais, a jornada de 8 horas e outras moitas cousas, e ao mesmo tempo tamén os sectores, digamos, máis anticlericais republicanos de esquerda van a reaccionar fortemente contra a Iglesia. Por qué? Porque o cardenal Segura, que era o sector máis reaccionario da Iglesia, xa rapidamente supón a calquer mellora de calquer tipo social e ideolóxica da República. Eso vai dar lugar a que, según nace a República, empecen algunhas queimas de conventos que vai a utilizar sempre a dereita como un mantra ao longo de toda a vida, principalmente no momento que se dio a golpe para autojustificarse. A finais do 81 teñen lugar as eleccións a Corte xa, as constituintes, que deron unha clara maioría á coalición republicano-socialista, é dicir, as coalicións que se presentaran na Mariña. Neste caso, ganan nas grandes cidades. Saca unha amplia maioría e os monárquicos quedan reducidos casi a nada, con moitos partidos de centro que quedan fora desa coalición, de centro republicano. Hai que decir que a República, se destacou sempre por algo, foi na gran pluralidade. No momento do golpe de Estado, imaginádemos, había 27 partidos políticos nas Cortes españolas. Distintos, ahora que dicen que hai tanto popurrí. Coa nova Constitución Republicana vais a reforzar primeiro a soberanía, claro, na Constitución ten un toque jacobino, como o republicanismo francés e europeo, a soberanía popular, o sufragio universal masculino e femenino. As mulleres non votaban, van votar a partir do ano 32, 33, con grandes debates no Parlamento, con Victoria Ten, con Clara Campoamor e demais, porque non lles querían dar o voto. Por qué? Porque sabían que no momento que lles deran o voto podían perder as eleccións, porque estaban a maioría traballadas pola Iglesia, pola política do confesionario e da misa. Ao mesmo tempo, lexislase a igualdade do home e da muller, o concepto de cidadanía, a lei do divorcio, a equiparación dos fillos lexítimos e lexítimos, o dereito ao traballo, o dereito á educación, a separación de Iglesia e Estado, o laicismo. Aparece o laicismo por primeira vez oficialmente. Decía Azaña que España ha dejado de ser católica. Non era certo. Nos papeles sí, na lei sí, pero na realidade non, evidentemente. Terá tamén consecuencias fondas. Principalmente, a reacción como máis lle afecta é o artículo 3, que dice que España non ten religión oficial, e sobre todo o artículo 26, que foi o máis polémico, entre outras cousas, prohibía que os colexios
das órdenes religiosas pudesen dar clase. Co cal, o ensino era laico. Eso deu lugar tamén a cambios totais, claro, na mentalidade en todo. Hai que darse conta que o anticlericalismo en España había moito anticlericalismo porque a Iglesia era moi odiada, porque ocupaba os mellores postos desde sempre. A nivel hospitais tiñanos tomados, a nivel sanidade. A nivel cárceles tiñanos tomadas. Todo o que eran obras sociales eran deles. E, sobre todo, o plano escolar. E a República quería cambiar as mentalidades. E para cambiar as mentalidades había que ir xusto ao cerne educativo. Ao mesmo tempo, desaparece o presuposto de culto ao clero, o que se lle pagaba e se lle sigue pagando hoxe a Iglesia, e reconócense as libertades individuais e colectivas de prensa, de asociación, de reunión e de sindicación. Na República vai ser obligatorio estar sindicado a un sindicato, por eso tiñan tantos afiliados. Eso foi unha lei do primeiro bienio de Largo Caballero, precisamente para favorecer os obreiros e os sindicatos. Con toda a oposición da patronal, claro. Ao mesmo tempo, sistema político pluralista, separación de poderes, executivo, legislativo e judicial, é dicir, os xueces estaban tremendamente controlados, igual que os legisladores e os diputados, e despois estaría a cuestión estatutaria ou autonómica que empeza aquí, que xa viña de antes, cando Cataluña, antes de declararse a República, xa se declarou independente, despois negociouse, e aí veñen os estatutos de autonomía. Para Euskadi, Cataluña primeiro, e finalmente para Galicia, que non se chega a aprobar porque coincide xusto co golpe militar. E por último, a reforma agraria, que foi dos latifundios que foi moi lene. Dice que foron realmente grandes cambios, pero pese a eso, a República en sí, nos sitios pequenos, seguía sin avanzar. Mirade o que dicía un membro da Orga moi destacado, que influiu moito na estrutura dos partidos progresistas, sobre todo a partir do segundo bienio na Mariña, en concreto en San Cibrao, en Cervo, que foi o doctor médico Manuel Fernández Márquez, que tuvo sorte de escapar despois desde Lugo pola Mariña e acabou desterrado en México. Decía o seguinte: por desgracia, para los que vivimos lejos de la capital, es decir, estar comparando as capitais cas vilas e co mundo das aldeas, continúan los mismos de toda a vida, los mismos opresores del ciudadano. No les faltan más que el emblema que llevaban en el ojal de la americana de la Unión Patriótica, o del Somatén, os civiles armados por Primo de Rivera. Pero siguen armados y representando los mismos cargos: jueces, municipales, secretarios, concejales, recaudadores y repartidores del consumo. ¿Qué les importa a ellos? Un régimen u otro. En fin, los caciques eternos. Creo que sona bastante actualmente con moitas actitudes judiciais e demais, non? Os lodos das restauracións, os lodos dos cambios políticos mal feitos, sin xulgar, neste caso, a xente que ten cometido crimes de lesa humanidade. Logo disso viñeron os bienios. Hai tres etapas na República. O bienio reformador, que vai de abril do 31 a novembro do 33. En el, a nivel laboral, como dixen antes, fixéronse toda unha serie de reformas impulsadas dentro do Ministerio de Traballo, con Largo Caballero, para intentar aplacar a gran crise que había en España. Había unha crise económica tremenda e un paro atroz. Por qué? Porque en Europa, e no mundo, nese momento en América, producíase no ano 29 o gran crack mundial de América, o fundimento da bolsa e demais, que deu lugar a fames e parados por todas as esquinas. Entón, cal vai a solución? A solución principal vai ser intentar dar traballo a nivel Estado e a nivel concellos con obras sociales. Ferrocarril da Costa, que estaba parado, para que traballaran nel facendo vías de tren. Construcción de colexios, de escolas, construcción de institutos. Caso de Ribadeo, por exemplo, que se construí neses anos, ou o caso de Mondoñedo, que se iba a construir no 36. En Viveiro, por exemplo, a Escola de Maestría Industrial, que se construía na República. Escola Elemental de Trabajo, para complementala a industrialización de Viveiro, para dar mecánicos e demais a Chavín, a Celeiro, etc. Ao mesmo tempo, estas reformas buscan traballos en camiños, traballos no Concello para sacar o paro, que non logra mitigar. Outro gran cambio vai ser o educativo, que dicíamos antes. O educativo é fundamental. A República ten moi claro que se non pode acabar co paro
por la crisis mundial, pero sí pode facer unha cosa, pode educar a xente para que ese futuro. Unha ciudadanía educada, unha ciudadanía consciente, unha ciudadanía concienciada é fundamental dentro dun Estado democrático e é fundamental para o progreso. Entón, que fan? Aquí está a labor das escolas, a labor dos mestres. Os mestres que se dedican a dar charlas por as horas de clase, nas clases, teñen os hortos escolares, participan en misións pedagóxicas en 1001 actividades, grupos teatrais, de todo. Eses mestres que van a ser os grandes represaliados, curiosamente, despois do golpe de Estado, por todo eso. Aquí na Mariña, cada bloque temático do que estou falando daría para unha charla de por sí sola. Por exemplo, os mestres, aquí hai experiencias educativas tan interesantes, como a de Rúa, con Julián Palacios, que foi unha experiencia impresionante a nivel comunidade escolar, pais, alumnos, mestre. E outras moitas. O Ángel Fraga, fusilado en Lugo, tenente alcalde de Ciudad Republicana, mestre de Vieiro, con hortos escolares, charlas, e unha persona impresionante xunto con outros moitos. En toda a Mariña, Goldman, Barreiros, etc. Gregorio Sanz en Ribadeo, por suposto, e tantos e tantos, e tantas. Os listados despois de represaliados de mestres e mestras, fusilados, expulsados, burlados, é impresionante. Despois foi coberto por alféreces e sargentos provisionais que non tiñan a máis mínima especialización. Así temos estes lodos educativos en hoxe. Logo deso, a República sigue avanzando con todo tipo de cambios, pero o movimento obrero tamén fai todo tipo de folgas. O celeiro, principalmente, que é o gran foco da conserva en Xarín, en a Silvarosa, producese moitas folgas, sobre todo pola xornada de editoras. O gran capitán desa loita, García Tadel, cando ven aquí de vacacións no Brao, pero proxecta malas loitas, porque el adaptase a cando ele está aquí. Entón, ao final, apróbanse a xornada de editoras, o seguro de maternidade, pero incúmplese todo, a pesar dos acordos co Guardia Civil. Entón, chega un momento que queda todo, digamos, no aire, e nestas situacións incluso vai haber grandes enfrentamentos entre os propios obreiros, porque tamén surge a CNT. E a CNT, como é menos pactista, vai aumentando moito, vai comendo o espacio total a UGT nese momento. Entón, producen choques nas colles portuarias entre cenetistas e xetistas, co espectáculo que se dá a patronal refregando as maus. É dicir, son momentos, xa digo, difíciles. Isto vai dar lugar á división de Ramón Vilar Ponte, que se pon de lado directamente a patronal de Celeiro, porque a él fixera un entrismo na orga Santiaguito, co Partido Republicano Independente, e acaba tendo que dimitir por os escraches que lle fan diante da súa casa todos os sindicatos, o movimento obrero viveirés, con pintadas, con coplas, de todo. Esos son os motivos tamén, no caso da dereita, despois de algúns odios ás horas dos paseos, porque houve moita xente da dereita que se lle fixo o mesmo. Ramón Vilar Ponte dimite, e entonces sigue a República nesta época e siguen aparecendo novos partidos, reconvertíndose, coalicións e partidos. Aparece o Partido Republicano Radical en Viveiro, en outros sitios, aparece o Partido Galeguista en Viveiro, coas delegacións de Ribadeo e Mondoñedo, primeiro, e ao mesmo tempo constituyense toda unha serie, todo un rosario de agrupacións socialistas, en Melilla, en Vicedo, en Nois, en Ribadeo, en Muras, en Foz, en toda a Mariña, pero moitísimas. Todo gracias ao órgano de prensa que é El Momento, publicado en Viveiro, con distintos cuadros dos que non podemos falar, si que despois no coloquio falamos do que queirades, e ese momento é para o distrito de Viveiro, pero tamén para Cervo xa do distrito, pero para Foz, Nois, Barreiros e Mondoñedo. En Ribadeo menos. Mondoñedo ten unha importante capital cun partido socialista moi forte. Con Trigo, por exemplo, despois morto no monte, Luis Trigo, que é un dos redactores, sobre todo con artículos anticlericais e de loita social, porque neste momento xa empeza a haber forte oposición. El Momento, no segundo bienio, no ano 34, vaise radicalizar moito debido á involución da República. Entón, as dereitas, mentras tanto, estaban casi en stand-by, estaban desaparecidas, porque o único que había era a Renovación Española,
monárquica e non tiña lugar, pero rapidamente van se ir reconvertindo. En este bienio aparecen, por exemplo, a agrupación femenina viveirés, montada polas mulleres da Ceda, porque os homes hasta ese momento non tiñan para constituir partido. Móntase a través de Eugenio Durán, mestre de Francisco Franco, en Ferrol, viveirés de Xón, e a partir de aí, con apoios clericales, sobre todo da Iglesia, do que dicíamos antes da política, do púlpito, do confesionario, a partir de aí, as mulleres van dar lugar ao nacimento, pouco tempo, da Unión Regional de Derechas, masculina, que aí xa despois virán outras montes. En Ribadeo pasa outro tanto. Constituyese o bloque agrario de Ribadeo e su comarca, que tamén ten moita forza, sobre todo pola cuestión agraria sindical que había naquele momento da Federación de Ortigueira, laica, e, por outro lado, a Gran Federación Católica Agraria de Mondoñedo de Acción Social, Acción Social da Iglesia Católica, para comer de camiño aos partidos progresistas e de esquerdas. Daí viríamos o segundo bienio, que vai do 33 ao 35, que a perda das eleccións dos progresistas, dos socialistas e dos republicanos, e a partir dese momento chegan os lerosistas, partidos republicanos de centro e demais, xunto cas dereitas. Entón, a involución vai ser tan grande que o Partido Socialista, ante as perdas conseguidas antes dos dereitos de todo tipo laborais, ahora mismo estáse recortando, chega un momento que a través del momento e a través de Largo Caballero, principalmente, van se ir radicalizando hasta pedir a Revolución Social. Iso vai rematar ca Revolución de Asturias do ano 34, que vai fracasar, pero vai dar lugar a unha represión atroz. Mortos, penas de morte, cárcel e, sobre todo, miles de presos. E, ao mesmo tempo, todos os que son os republicanos de centro-esquerda e de esquerda de toda a Mariña e de toda España son sustituídos por concellales de dereitas. Es decir, quedan suprimidos. No caso de Viveiro, sabemos que en Mondoñedo, resultou en Viveiro, o puxeron unha serie de petardos na Misericordia, nos postes de telégrafos e demais, sobre todo membros do Partido Comunista, que era moi pequeno, e membros da CNT. Acabaron detidos, por exemplo, o Rocho Viveiro, que é o fundador da CNT despois, nese momento ainda era, xa era da CNT, con Vélez de Vieiro e poucos máis. E Trigo, curiosamente, Trigo e un par de veciños máis de Mondoñedo. Logo deso, a partir de aí tamén houve antes outros conflitos xa anteriormente que desgastaran moito o primer bienio, como Arnedo, Casas Viejas, etc. Bueno, e con isto é que estou correndo moito, porque non teño tempo encima. E entonces, a partir deste momento, este bienio vai a ser moi demoledor para a esquerda, pero a pesar deso, os partidos burgueses de centro-esquerda van se ir remodelando e vai nacer en toda a Mariña, en Viveiro, Ribadeo e demais, vai nacer Unión Republicana en Viveiro, en Ribadeo, isto no 35 principalmente, Izquierda Republicana de Viveiro, Izquierda Republicana de Mondoñedo, o Bloque Nacional en Viveiro de Calvo Sotelo, e despois vai haber tamén unha vaga de folgas importantes. O movimento obreiro, sobre todo nos sitios máis industrializados, fai folgas grandes. De feito, Viveiro está solamente unha folga xeral de Ferrol. Imaginadevos, houve 9 folgas xerais. E nas folgas xerais non entraba nin leite, nin huevos, nin auga. Non deixaba nin siquiera os da patronal ir buscar auga a fonte. Era a única forma, digamos, de ganar as folgas. O control obreiro era impresionante. Ao mesmo tempo, as campañas todas a partir de aquí van ser pola amnistía, polos presos que están nas cárceles, que hai que sacalos. Iso vai dar lugar a que a CNT, que é do máis guerreiro que hai, rebente todos os mítines que hai no Teatro Pastor Díaz en Viveiro. Mítines de calquer partido. Vale igual o Partido Galeguista, cando veu Castelao aquí, que o reventaron, e que Castelao fixo frente moi finamente, porque dixeron, fálame en galego, dixo un socialista, e ele dixo, pero meu fillo de alma, que me estás dicindo se me estás pedindo que te fale no idioma que te enseñou Tanai? Entonces, reventou no idioma, non? Ou, por exemplo, con Gordón Ordás, membro do Partido Radical Socialista daquela, e despois vai ser un membro destacado de Unión Republicana, veterinario da Escola de León, tamén de Unión Republicana, como era aquí en Vázquez Pozo, o pai de Luz Pozo Garza, ou Vista de Aduanas
Luis Sánchez Méndez Zona paseado no barqueiro, non no barqueiro, como se conta, na súa casa aquí, con toda a negocidade do mundo. E entón, a partir de aí, desta ruptura de mítines, por fin a CNT entra en razón polos presos, non lle queda máis remedio, e por fin, pola primeira na historia, vai a votar nas eleccións. A esquerda, no Frente Popular, nas eleccións do 12 de febreiro, gana as eleccións por un marxen moi pequeno, hai que decirlo, por un marxen moi pequeno, pero as normas eran esas, para todos, según a Constitución. Tamén as ganara antes a dereita que a mesma lei electoral. E as ganou en boa liz, non houve pucheirazo, como se dice, en absoluto. E no medio das esquerdas e dereitas moi radicalizadas, con Gil Robles, que es quería recordar, neste caso, a Mussolini, como estos son mis poderes, non? E demais, e con Calvo Sotelo, tamén disparado de todo, ao ganar os equipos da coalición electoral de centro-esquerda e esquerda, que o PSOE e o Partido Comunista non gobernaron, gobernou Izquierda Republicana, Unión Republicana, e Izquierda Republicana da Zaña, que era mayoritaria, non na Mariña, e Unión Republicana, a partir dese momento vai a cambiar totalmente o tableiro de xogo. Os concellales, todos que foran suspensos, volven aos seus postos, o gobernador civil nomea alcalde de Viveiro a unha nova xeración, xa criada na República. Algúns estuveran fora, como él, na emigración, en concreto, outro dentista, outro odontólogo, Abalbino Cerdeiras, fusilado despois en Lugo, galeguista, que o poñen como para templar un pouco os ánimos entre os outros, para facer de nome ponte. En Cervo acaba sendo alcalde Colín, Benito Colín, un xastre, tamén fusilado despois en Lugo, xunto con José María Correa Miranda, porque temos aquí un familiar que era o secretario de Cervo. En Ribadeo volve Rafael Fernández Cardoso, que despois escapa despois da toma de Ribadeo para Asturias e dai para Argentina, tuvo sorpresas, non fusilan o seguro. E en Mondoñedo entra Villamarín. Villamarín, por fin, convírtese en con Unión Republicana, en alcalde de Ribadeo, con socialistas, Izquierda Republicana e demais. No caso de Viveiro tamén entra o Partido Comunista por primeira vez con 2 concelleiros, que tiña un medre espectacular, porque estaban dirixindo agora ao UGT no momento que o PSOE iba a baixa. Eles medraban e moito. De feito, montaron células en Cervo, 2 células, en concreto en San Cibrao, as labores do Porto, das obras do Porto, que despois van ter moito que ver no momento guerrilleiro. Eses personajes que iban soltos. E ao mesmo tempo, xa digo, é un momento de cambio e aí sí que cambia a película toda en moi poucos meses. Por qué? Porque a República ahora, os sindicatos xa non van a pensar na revolución social, non lles interesa. Ahora teñen o poder, non o teñen eles, pero están condicionados os partidos de centro-esquerda. Entón, o que fan é simplemente xugar ao posibilismo político. Dicen, bueno, dependedes de nós electoralmente, dos nosos votos, queremos cambios reais, transformacións reais. E que fan? Exigen a xornada de 8 horas, os seguros de maternidade nas fábricas, de celeiro, etcétera, etcétera, e toda unha serie de melloras grandes, e subida de salarios. E entonces veñen inspectores de Madrid, moi novos aquí, e poñen no seu sitio a Barro, baixo amenaza de expropiarle a fábrica polas obras extraordinarias que debían. E como a Barro, nas conservas de celeiro e nos demais tajos obreiros. Hai distintas folgas, e nese ambiente de euforia, e tamén de folgas, porque tamén houve cargas bastante duras da Guardia de Asalto Republicana, o que é a Policía Actual Nacional. Esas cargas en Celeiro deron lugar a abortos de 2 mulleres, debido á brutalidade que tuveron. Incluso no momento mismo do golpe, un empresario de Viveiro contratara a un pistoleiro de Lugo, de fora, para matar a Josito Seco, que era concellal socialista de Viveiro e empresario. Claro, que os burgueses, os partidos burgueses de centro-esquerda, e encima empresarios de esquerda, socialistas ou comunistas, como era Manolo del Valle, irmão de Eugenio, taxista, e de familia bien, e outros moitos, eran un mal exemplo. Entón chega un momento que evidentemente
a dereita non o vai a permitir de ningún modo, e como sempre, desde o minuto 1 da República da Proclamación, que non vos falei antes da Sanjurjada, xa no ano 32, Sanjurjo intentou dar un cuartelazo. O que pasa que tuvo o erro de dar un cuartelazo a antigua usanza e non foi para diante, fracasou. A República, como sempre, tan benévola que non se quería manchar as maus de sangre, xulgouno e aos poucos meses mandou no exilio de Portugal, donde seguiu conspirando e según empezou o golpe, colleu un avión para volver para aquí, con tan mala sorte, ou, a mellor, a sabiendas, que o avión se estrellou. Pasou o mesmo a Mola. Mola foi o director, por eles mesmos chamados, do golpe militar. Fora tamén un alto cargo como general que era dos últimos gobernos da ditadura, e a República suspendeu-no. Antes deso tamén hai que decir que Azaña, que non comentei, un dos grandes cambios que fixo foi a lei militar. É dicir, xubilou para ter un exército máis áxil, que estaba sobrecargado de oficiales. Había tantos oficiales, máis oficiales, comparativamente que soldados, a raíz das guerras coloniais. Entón, para ter un exército máis controlado, máis republicano e máis democrático, o que fixo a lei Azaña foi xubilar a todos os que se quixeran ir para a casa co 100% do sueldo. O cal foi moi bo, pero tamén foi moi malo. Por qué? Porque esos quedaron todos sueltos e dedicaronse a conspirar desde o minuto 1. En concreto, no momento do golpe de Estado, que empezou na 8ª rexión militar da Coruña. Curiosamente, aí, quen conspira, a parte da trama civil, despois, se queredes, para o coloquio falamos un pouco deso, e son curiosamente moitos militares xubilados que eran africanistas e que tiñan moita experiencia de reprimir as cávilas da del CRIM, de asesinar, digamos, claramente, a sangre fría, incluso exhibir as cabezas, como as fotos que andan por aí, e tamén de reprimir a folga revolucionaria da 17, coincidindo ca Revolución Rusa en Rusia, e a Revolución de Asturias. Eran os mesmos. Ese foi o panorama que houve co golpe. E agora no coloquio pois falamos do que queirades. Moitas gracias. Paso vos aquí, se les deixe sin pasar. As fábricas de gaseosas, que tiñan moita importancia, igual que a Madeira, en Lourezá, en Mondoñedo, as fábricas de gaseosas en todas as vilas, a modernidade, que incluso Noriega fixo un poema a gaseosa, como era, na época. A influencia cubana e argentina, viveron Cuba, aí ustedes, a masonería, a deusa Minerva da inteligencia, iluminando o mundo, ca estrela de David, debaixo, cada punta é Muras, Ourol, Río Barba, Vicedo, Viveiro, Xove e Cervo. Ca escuadra co cartabón masónico e co escudo de Viveiro. O de verdade, non o do ahora, que tamén cambiamos o teu escudo. O león pasante cun cáliz, que antiguamente nin cáliz tiña. Aí tedes irradiando a Península Ibérica, en concreto Viveiro. Con mapa mundi, unha alegoría impresionante, co escudo de Galicia e demais. As escolas cubanas, que foron tremendas, o gran avance, mirade que escolas máis limpias, aquí ainda estaba Alfonso XIII. Vémolo na foto, máquinas de escribir, cursos de contabilidade, tamén para mandar preparados, porque había moita competencia en Cuba, con alemáns, con chineses, con todo tipo de países italianos e demais, en Cuba e Argentina. As ligas agrarias, todas as ligas agrarias nacen cos cubanos. Aquí temos a de Landrobe, tamén expropiada, e os seus dirigentes, como Insua, morto no monte, e outros mortos escondidos en Ourol, como foi o Barrendeiro, tamén emigrado cubano, presidente da Liga Agraria, que a cuestión dos saldos, abonos e tal. Fundada por Barro, curiosamente, e expropiada e actualmente nas mãos da Xunta. Curiosamente. A prensa local, en todas as vilas, Ribadeo, Mondoñedo e Viveiro, prensa local desde principios do século XIX, nace como órganos de partidos políticos. Despois dá todo tipo de noticias. Personaxes: Ramón Vilar Ponte, irmão de Antón, líder de Mandada Fala de Viveiro, de INEGA, que dicíamos antes, do partido galeguista. Eso sí,
na República, el di, nós sós non entrou na Frente Popular, pero non se foi para a dereita galeguista. Santiaguito, nos dicía antes, eterno alcalde de Ibeiro, en todos os regímenes. Despois, represaliado fortemente, non mataron de milagro os franquistas, a pesar da familia falangista. Valvira Cerdeiras, fusilado en Lugo, alcalde de Ibeiro. Ángel Fraga, fusilado en Lugo, tenente alcalde de Izquierda Republicana, mestre de Vieiro. Outro emerxente, non se conocen fotos desta, teño unha serie moi grande, Juan José Pla, líder do Partido Galeguista, xa na Frente Popular, que foi a Madrid a negociar o estatuto con Castelao e quedou a Madrid e iso salvou a vida. Que dali despois vai ser con Castelao para Barcelona e dei por exilio. Acaba de coronel da resistencia francesa. Aquí temos, por exemplo, o mestre de Muras fusilado tamén, Antonio Lafuente, do Partido Socialista ca súa familia. Ou, por exemplo, a Juventud Católica. Un dos niños de onde sale Falange de Ibeiro. E moitas falanxes máis, igual que en Mondoñedo e outros sitios do catolicismo. Aquí temos casi con Fraga, que é o gran capitoste, e aquí temos a casi todos os falangistas de Ibeiro, a plana maior dos camisas viejas. Mondoñedo, Cándido Carreiras Domenech, que foi a súa familia, o republicano histórico despois de Leiras, o que é a clave de todo. E aquí teríamos unha foto moi curiosa, a ver se podemos ver, que serían tamén de Mondoñedo, que está o pai de Cunqueiro, en González Redondo, e con Lénzez Santar aquí na esquina, e con Barba, aquí o cuarto, pola dereita, sería Villamarín, unha foto única del que é a única que ten que conseguín hasta agora. Non teño de Rafael Cardoso, que non a conseguín, un enterro laico en Mondoñedo, o laicismo, enterros e demais, de lugar tamén moitos problemas, porque deixaron de bautizarse, de casar pola iglesia e de enterrarse. Quedaron marcados todos os que fixeron, algún tamén costou a vida. E, sobre todo, en Mondoñedo, e Ribadeo e tamén en Viveiro, houve moito lío ca secularización dos cementerios. O cementerio de Viveiro, de Vieiro, ou o cementerio de Mondoñedo. Del lugar moitos líos, porque o obispo que sustituíra a Solís, que era da Riba e Castro, que chegou no ano 35, meteulle moito ferro á República por aí. Luís Trigo, coñecido guerrilleiro, antes de irse para o monte, un líder tamén, cuadro importante do Partido Socialista. Este que vemos aquí é ni máis ni menos que Villamarín, José María Díaz e Díaz Villamil, de Vilaudriz, de Cerdeiral, un alto cargo do partido da Orga primeiro, despois de Izquierda Republicana, e vai ser gobernador de Huesca, de Málaga, de Zaragoza e de Lugo. É dicir, é unha persona moi importante con Gacio. Se Gacio fora o gobernador da Coruña e presidente de institución de Lugo, pois ele non é menos. De feito, é o que está no goberno civil no momento do golpe, sustituindo provisionalmente a Núñez, o que era o goberno civil real. E é o que fala con Gómez Caminero, que dice que concentre aos obreiros da Mariña en Lugo para evitar o golpe militar por se acaso, cousa que non chegaron a facer. Outro erro grande. Finalmente, escóndese na súa casa, ben escapado de Lugo, en Viladriz, no Cerdeiral, e os falangistas de Ribadeo e demais mátano como un coello. Querían o morto, porque xulgar a Villamarín iba a ser un problema. Era abogado, era un alto cargo, e seguramente que se iba a rebotar dicindo que os goberno legal eran eles, sabendo que iba a fusilar, pero iba a dicer. Entón, que pasa? Mátano e chega a Lugo, teóricamente, hospital morto. Un acto que puño un acto do Partido Comunista en Ribadeo, con dúas células importantes, con membros como Cantalapiedra, que pasou do PSOE ao PC, paseado en Ribadeo xunto con outros. E aí o deixamos, eu digo. Facemos o coloquio, preguntando o que queráis. Abrimos turno. Sí. Una cosa, el Partido Comunista en la época no existía, existía la Juventud Socialista, pero el Partido Comunista como tal no existía. Bueno, o Partido Comunista existe desde o momento da ruptura xa do PSOE nos anos 90 e pico. No momento que rompe, que a raíz da Revolución Rusa e internacional, cando rompe o Partido Comunista, sale do Partido Socialista. Vai pola esquerda, non? Despois, que pasa? Que na República é verdad que están as MAO, que as Xuventudes e demais, non?
pero realmente existe como tal. A señora xa é comunista, xa é diputada comunista e demais. Que pasa? Que é un partido moi pequeno, e antes disso tuvo fondas crisis. Na provincia de Lugo apenas existía, porque parte da militancia fose para o PON. E o caso de José Ramos, maestro fusilado con Vega Barrera, que era unha persona clave dentro da enseñanza, que foise, digamos, para o PON pola banda nacionalista que tiña con André Nin. Pero nese sentido. E despois que pasou? Houve unha segunda decisión que foi a de Marei, en Lugo, bueno, en Galicia. E o irse Marei quedou moi debilitado, pero en Viveiro empezan a resurdir no Frente Popular. No Frente Popular, gracias a que toman o control do sindicato da UGT, en concreto hai dos personas claves que son Manuel del Valle, presidente do partido, e o secretario xeral que é Timiraos, fusilado en Lugo. E entón, con eles, medran muitísimo. E en Ribadeo igual, teñen célula en Ribadeo, Viveiro e Cervo, que se saiba. E outra pregunta, ya me callo. Se non, podes falar o que queres. El partido, como CNT-FAI, tuvo bastante importancia acá. Moita. A CNT naceu tardíamente. Nace tardíamente con respecto ao UGT, porque claro, eran sindicatos e partidos históricos. E a CNT aparece a partir do ano 32, 33. E en Viveiro hai dúas CNTs distintas, que non teñen nada que ver unha con outra, é curioso. A de Celeiro non ten nada que ver ca de Viveiro. Non vou contar os pormenores porque son datos moi inéditos e tamén me agarra esto, estáse grabando e despois non cita por ningún lado. Esa CNT, cando se crea, créase principalmente vía a un comunista, a un mozo comunista que é Manuel Rodríguez Lago, que lle chaman o Rocho de Vieiro en plan malo, a dereita, sobre todo Silva Ferreiro, cando fai a apoloxía do golpe militar en Galicia, o Moure Mariño. Pero non era Rocho por eso, era Rocho porque era pelirroxo. E entón, Manuel Rodríguez Lago, que morre en Escamplero de capitán ou comandante das milicias galegas en Asturias, que ten unha vida de novela, foise no Arcale. Despois do golpe, foronse ele e dos tres máis de Viveiros, da CNT, foronse nun barco dende Cariño para Francia, e unha vez en Francia volveron a facer a guerra ao frente republicano e morreron todos menos un. Xa digo, son cousa de novela, ¿no? Como se contara polo mismo. E entón, neste caso, pues, Manuel Rodríguez Lago, en contacto ca CNT de Galicia e demais, empezan a crear todo o sindicalismo CNTista e acaban superando amplísimamente a UGT. De feito, en Celeiro son os que resolven todos os conflitos que hai sindicales. Hai que decir que isto tamén foi gracias a Cariño, porque en Cariño estaba un cuadro sindical chamado Suárez, que despois acaba escapando para Brasil, tuve a gran sorte, os demais foronse no Arcale, parte deles, outra parte, os Pita, quedaron aquí e fusilaronse a casi todos. Pois, curiosamente, Suárez e demais crearon unha intercomarcal que iba dende Cedeira, Espasante, Cariño, Espasante, o Barqueiro, Viveiro, Celeiro, Foz, Ribadeo. Que tiñan dominado todo o que era a zona cantábrica de aquí. Y siguieron un poquito, pero siguieron un poquito. Sí, sí. Siguieron las directrices de Victoria ¿cómo se llamaba? Sí, da Moseni. A Moseni sí estuvo aquí en Lugo, estuvo por aquí de xira, pero sobre todo eran relacións de cuadros, porque o que hai que pensar moito é que o movimento obreiro, os cuadros sindicales socialistas, comunistas e anarquistas tiñan moita mobilidade en moitos casos, eran xente que iban dun sitio a outro, que viñan e levaban, e despois estaba a cuestión propagandística, e claro que tiñan relacións. A esquerda sempre estuvo moi habituada á clandestinidade, por eso resistiu tanto. Que o que non lle pasou ao republicanismo, que foi a grandes la pecou, porque se era republicanismo, se o republicanismo chegara á restauración borbónica esta, teríamos os conceptos de ciudadanía, de laicismo, de separación de poderes e demais vivos e activos. Pero os grandes líderes republicanos, estilo Gordo Bordás, Azaña e demais, morreron no exilio, ou en Francia, ou en México, en Argentina e demais, e quedaron memorias, pero os epistolarios e a ideoloxía non callou. Mentras que a esquerda sí, porque a esquerda sempre se adapta á clandestinidade, dun xeito ou outro, sempre a peo morto, peo siguiente. Bueno, yo iba más bien hacia Buenaventura Durruti, sí, bueno, aquí houve un grupo da FAI, por exemplo, podo che dicir, pero super minoritario.
Pero vamos, eso tamén é unha cosa moi curiosa. No, yo por eso preguntaba. Pero a falla era un pouco, digamos, o máis radical que había. Que, por certo, había unha muller dentro. Máis preguntas? Non teñades medo a preguntar, que eu non sei todo, Pero vamos, sobre todo o que chama moita atención era a pluralidade que había, non? E o movimento que había. E despois, se vos dades conta do que tratei de decir, e que non, comparando a Mariña Viveiro co resto do Estado, é que esa violencia que sempre vendeu o golpismo non existía. Existían presións, claro que sí, porque os obreiros a única arma que tiñan era a folga xeral. Aí sí que presionaban moito, claro que sí, porque era a loita de clases, e había un factor común que era a fame e a pobreza, que era moi grande. Entón, claro, iso dábase. Pero a dereita mente moito en canto ao que pasou. A dereita sempre foi golpista. No momento que se vía mínimamente amenazada, as élites rapidamente reaccionan. E a prova está que o exército mesmo, inicialmente en Galicia, non era golpista. Os altos cargos do exército, o exército en Galicia, dependía dos sitios. Dependía da Coruña, da octava región militar, o que se chamaba a División Orgánica, que estaba mandada polo general Enrique Salcedo Molinuevo, e dependía de Ferrol, que estaba mandado nese momento por Antonio Zarola, que era o contraalmirante da Armada. E ao mesmo tempo, na Coruña, estaba tamén o general da 15 División, que era ni máis ni menos que Rogelio Caridad Pita, un demócrata convencido, con toques galeguistas claros. Pois, curiosamente, que pasou? A República estaba moi tranquila con que non iba a pasar nada, porque sabía que os altos cargos, os altos mandos, eran republicanos ata a médula. Pero que pasou? Algún comandante, moitos destes africanistas que estaban na casa, que estaban nos casinos de Coruña constantemente falando, e que eran os grandes propagandistas da Acción Católica, caso, por exemplo, de Juan Barja de Quiroga, un ex-militar alto cargo, acollido a Lei da Zaña, que se dedica a escribir artículos, que está na Caixa de Aforros da Coruña, que ocupa altos cargos a nivel político e social, e que é da Acción Católica, e que está dando caña constantemente a Vidal Gallego, está conspirando todos os días. E despois, xunto con eles, cantidad de falangistas novos, que son fillos de militares pequenos, capitás e de pais. E esos están axudando a que haxa eso. Ou algún sargento, que hai, por exemplo, en Artillería da Coruña, que é o coordinador de falange de todos os cuartéis. Esa xente pequena, que parece pouca cousa, van ir levedando as cousas, hasta tal punto que Mola, que está constantemente preguntando como están, porque Mola quere un levantamento uniforme, non quere unha cartelada, quere que salga todo para arriba, e que era axuda civil, porque os militares só non chegaban. E entón Mola que fai? Mola pregunta constantemente como está Galicia, como está Galicia. E contéstanlle que está moi verde. E era verdad. De feito, antes do golpe, veu o inspector, que era tamén militar, Gómez Camiñero Lugo, a pedir fidelidade, a ver como estaban as cosas. Para a revista está todo ben. Pero, curiosamente, chega o momento que o coronel Martín Alonso, o capitán Goñi, o capitán Moreno de Vierna, que fusilan ao almirante, que son os felós, esa palabra que tanto lle gustaba a Fraga, que chamaba a todo mundo felón, que son os traidores, porque eles xuraran a República a fidelidade e incumpiron un xuramento, eles que eran na integridade total, e a partir de aí, pistola en mao, entran no despacho dos seus mandos, arréstanos, vanos presos e vanos fusilando. Tamén gradualmente, ao principio uns, e así que ven que a toma de Madrid non é posible, aos outros. E a partir de aí, que pasa? En Lugo, por exemplo, o día 20, antes deso, o gran error da esquerda, dos gobernos civiles, que eran de Unión Republicana ou de Esquerda Republicana, moi novos. O gran error que tiñanlle moito medo ao follón nas rúas, e intentaban, por un lado, controlar os militares, e por outro lado, o movimento obreiro. Entón, con esa prerrogativa, con esa contradición permanente, os obreiros, tan pronto empeza o golpe, en África, que empeza antes, que fallan nos demais sitios, teóricamente, que vai gradualmente, nun sitio como
como a cada de petardos. Pegan un sitio, noutro, que fan os guardias civiles? Os obreiros van a Lugo, os de Viladriz suben a Lugo. Como dixera Caminero, que dixo Caminero, o guardia civil, según pase isto, concéntrenos en Lugo. Para que? Para que non saliran dos cuartéis. Igual que fixeron aquí en Viveiro. A esquerda de Viveiro foi o cuartel de Guardia Civil e estuvo a raya. Entraron dentro a preguntarle se eran fieles ou non. Para asaltarlos. En caso de que non. Dixeron que eran fieles, despois non foron. Os carabineros non. Os carabineros estaban en Santa María, foron fieles. Despois bandeáronse, non lles quedou máis remedio. Pasou o mesmo en Ribadeo. En Ribadeo foron fieles totalmente e enfrentáronse ao golpe. Entón, que pasou nese momento aquí? Nese momento, concentran os obreiros en Lugo, van os de Viladriz e volen para Pontenova. E dicenlles que se dediquen a requisar armas da dereita. Entón, van casa a casa, buscando un col de Cuba, buscando un revólver, buscando unha escopeta de caza que disparaba daqui a aí. Pero o exército tiña Mausers, tiña artillería e tiña de todo. Que non era o mismo, non podes facer frente a un exército con as escopetas de caza. Perderon o tempo e o que é peor, pasaron casa a casa, estuveron 4 ou 5 días nas festas do Carmen que coincideu, de sitio en sitio, e a dereita controlándoas. Eso sí, os falangistas desaparecidos todos escondidos e armados e esperando o momento, porque eran a clave do golpe. Falangistas, requetés e demais. E tamén a CEDA, que tamén entraron, e as JAS, xuventudes da CEDA, que pasan a falange casi en masa. Entón, nese momento, o día 20 en Lugo, o responsable da Guardia Civil vai a xunto do responsable de Carabineiros, Alberto Agüero, e dille que en Coruña que acaba de ler o bando de guerra e levantarse en armas contra a República. Lugo automáticamente levántase. Lugo, Ferrol de Coruña, en pé. No resto dos sitios encargarse eses militares que dicíamos antes, xunto cos falangistas. Caso de Ferrol, de Pontevedra, Cambados, Vila García, focos falangistas de toda a vida. E entón, a partir dese momento, que pasa? Está todo dito. Os de Viveiro, os de Ribadeo intentan a todo risco parar o golpe, pero é imposible. Requesan as armas e empeza o baile. Que sea Lugo, que sea Coruña, que sea reforzado o Guardia Civil, que sí, que non, que sí, e queda todo en nada. Toman o día 21 Viveiro. Veñen de Lugo os falangistas presos que estaban no cárcel, un por rondeles, que non eran nin 4 nin 5, moitos por delitos de asesinato, veñen para aquí, ca Guardia Civil, cos carabineiros e demais, e toman Viveiro, toman o Concello e toman a Casa do Pueblo, arriba da cepa. CNT, UGT. Tomaron moi facilmente, a pesar de que hubo tiroteos, por que? Porque o grosso foran a defender Coruña, en camionetas expropiadas das fábricas de celeiro, e cas armas esas que levaban e que dinamita das minas de Viveiro. A partir de aí, o 21 está tomado Viveiro. Días máis tarde, o 23 está tomado Ribadeo, a pesar de que en Ribadeo, os que defenden Ribadeo, maioritariamente, xunto os obreiros, son máis de 30 ou 40 carabineiros, pero son derrotados. Na toma de Ribadeo hai bastantes mortos, e despois moitos máis, a represión. 2 días despois, o 25, toman a Pontenova, por 3 sitios, os mismos. Non eran moitos, podían ser 200, 250, militares, falangistas e demais, pero tiñan ametralladoras de suelo e armamento pesado, morteiros e demais. E a partir de aí, toman o Barqueiro. Outra persona clave tamén nesto, que lo dixen antes, foi Bermúdez del Castro, con casa aquí detrás, emparentado con Rebellos, comandante tamén de caballería, retirado ca Liazaña, e que rapidamente volveu ao posto. Primeiro Guardia Civil, que tuvo unhas proclamas tremendas, como dicir que o mellor libro que había nas escolas cando repuxeron o catecismo, cando repuxeron os crucifijos, era ni máis ni menos que o catecismo do Padre Astete. Eso frente á pedagogía republicana de Lucillaga e todos os grandes pedagogos da época, non? Da idea despois do estado mental que quedou a xente. Sí. Falabas antes, algo xa apuntaste agora, na trama civil, do apoio civil aquí na comarca ao golpe. Podías... Aquí bueno, é unha cosa moi curiosa, claro, porque que pasou para que da noite pensade, o que temos que pensar primeiro é o que é un golpe de Estado, que non é ninguna coña. Pensade, sobre todo, poñéndonos no sitio deles, ¿no? Do que lles pasou a todos.
Estás de repente ben, de repente eres a autoridade en Viveiro, alcalde, eres o gobernador civil, eres todo, a xente que dirixe un estado democrático normal, e de repente pasas a ser un apestado salido das alcantarillas, que como os tildan os consellos de guerra. Unhos revolucionarios, o mundo ao revés, a revolución fixeron eles, non os golpistas. Os golpistas autoxustifícanse, legalízanse e pasan a acusar ao goberno leal. Entón, nese momento, o que chama a atención moito, dices, como os falangistas, que teóricamente eran uns desfarrapados, estudiantes e pouco máis, unhos señoritos, decimos, como en pouco tempo se fan co poder en Viveiro, ou en Ribadeo, ou en toda Galicia, en todo o Estado. Evidentemente, a trama tiña moitas raíces e estaba todo estudiado. Quen a dirixeu? Os militares. O número 1, os responsables totais. Pero quen fixo o traballo sucio? Os requetés máis minoritarios aquí, en Viveiro existiron, en Mondelo tamén, os cabaleiros de Coruña, por exemplo, Corpo Civil, os cabaleiros de Santiago en Viveiro, Corpo Civil, e sobre todo os falangistas. Os falangistas estaban super organizados. Antes do golpe, recibían constantemente a consigna de Lugo. Os 2 últimos meses era diaria. Recibían, non vou contar o método porque non podo desnudar tantos traballos. Despois de recibila, estaban super organizados. E viñeron de Lugo determinadas figuras, bueno, que é un veraneo importante de falangistas de familias de Lugo que veraneaban aquí, os Azcárraga, os Pedrosas e outros moitos, que tamén no momento ese estaban aquí. Despois viñeron de Lugo outros moitos. Está, por exemplo, Manuel López Ribadulla, home clave en paseos de... Vamos, home clave no montaxe do novo Estado, en Ribadeo e Viveiro. E tamén relacionado con detencións que despois acabaron en paseos. Non digo que fora ele. E como Ribadulla, outros moitos, non? Pero hai moita trama. E despois están todas as comunidades católicas en Viveiro, que é o semilleiro de Falange, que son camisas vellas, pero son camisas vellas do mes de abril-maio, que despois se poñían as medallas, claro. Os de Lugo, capital non, eran camisas vellas máis anteriores. Entre eles ven José Viador. Curiosamente aquí coincide, teño bastante estudiado, que hai algún paseo que coincide ca chegada de falangistas de Lugo. Curiosamente, que piden máis sangue. Porque os paseos que son? Os paseos son a eliminación física dos que non puderon xulgar. Porque a represión foi totalmente selectiva. Foi unha selección moi estudiada, non foi masiva. Masiva, por exemplo, foi nos frentes de guerra. Aquí non houve frente de guerra. En Badaxoz, por exemplo, creo que foi Agüe, decía que, como despois de que saliu na prensa internacional a masacre que fixo na Plaza de Touros, decía en plan justificativo que, claro, que non podía levar miles de prisioneiros detrás porque senón deixaba desguarnecida a retaguarda. Entón, cargónos a todos, claro. Aquí non se fixo eso. Pero aquí non caeu unha sola bala. Non foi frente de guerra. Foi frente de que? Foi despensa de munición alimentaria, que dicían eles, cos fabricantes de Cereiro, cos fabricantes de Vigo, cas conservas para ter o exército, cas levas dos soldados, de soldados levados aquí a miles, etc. Foi fundamental. Que iso foi unha da República, que non se deu conta que Galicia era clave. De feito, eu creo que media guerra, ou máis de media guerra, ganouse no momento que tomaron Galicia. Por la retaguardia que había, porque aquí había carne, había peixe, había conservas, había todo tipo de materias primas. E incluso Chavín como fábrica de armas, de blindados. Entón foi fundamental. E despois as tramas, xa digo, as tramas son múltiples. Que fan despois? Extorsionar a población totalmente, a base de recaudacións para o ejército, para o avión Lugo, para todo. Incluso aos burgueses de Viveiro, por un exemplo, non teño aquí cita, pero tampouco é do caso, a un banqueiro como é Jesús Franco, armador, ferretero e demás, foi un grupo de falangistas a súa casa, pistola en mão, a que dera X diñeiro, e levaron máis de 25-30 mil pesetas daquela, en celos do Estado, e como esa moitos máis, e que era todo a forza. As recaudacións hai listados completos, e estuveron recaudando constantemente, e que foi todo recaudar. De feito, moitos fixeronse ricos a conta deso. Xa non falemos dos represores de Asturias desde aquí ou de outros sitios. E despois, claro, todas as levas que fixeron de rapaces. Aquí foron rapaces por frente, falangistas, de 15 a 16 anos. A loitar no Alto do León e no Guadarrama tirando tiros contra o meu pai. Por exemplo, non é verdade. E foi por qué? Porque esa xente
Pita, aquí hubo un home clave que foi Pita, que era o jefe de Falange. Pita las Santas, da burguesía de Ortigueira, que viñera aquí a xogar ao fútbol, con a Juventud de Hierro e demais, que acabou no Banco Hispano, e que foi un personaje tremendo, ¿no? Tremendo, e como el outros moitos. É un libro, esta carpeta que está aquí, todo isto que veis aquí, é o libro pendiente, todo isto, hai aquí 200 e pico folios da represión de Viveiro, con nomes e apellidos de todos eles. Unha locura. Igual teño que correr para publicarlo. Carlos, alguna muller destacou naquela época na loita feminista que aquí de Viveiro? Na loita feminista non, e digo por qué. Porque naquela época o feminismo non se consideraba de esquerdas. O feminismo, como sabes, naceu en Inglaterra, principalmente, en Francia, pero naceu cas mulleres da clase alta. E as esquerdas, as feministas, chamabanlles incluso a sección femenina, como chamaron despois as mulleres de Falange. E entón non estaban nada ben vistas, as sufragistas iniciais. Porque, claro, despois que pasou, xa nos tempos de Victoria Kent, Clapamora e demais, pois sí. E un pouco antes tamén co Liceu Club, onde está Maruja Mal e outras moitas, pero Maruja Mallo nunca foi feminista. Porque o marxismo e o anarquismo estaban pola igualdad do home e da muller e pola loita de clases. Entón decían que a liberación iba todo xunto. Entón pensaban que o feminismo dividía. Cada veces levado a extremos moi exacerbados pode ser totalmente certo. Mirad o que está pasando a veces con cuestións que son moi claras e cando lles damos tanta volta ao rizo poden ser contraproducentes. E entón, naquele momento non sei deso. O que si sei é da existencia, por exemplo, no 36 mesmo, un mes antes ou dos do golpe militar, da Unión de Irmás Proletarias, o HP, igual que había o HP de homes, que era a confluencia que querían dunha vez dos socialistas, comunistas e todo xunto, a nivel sindical e a nivel obreiro, que seguramente que se seguirá a República podría acabar con iso. En este caso, ese grupo, das que nada máis que conozco a dúas mulleres, porque non quedou nin rastros nin rabos dela, podo dicir que unha delas foi Carmen Parapara Rabadela, detida na rúa, filla do presidente do UGT de Viveiro, que morreu dunha paliza, despois en Lugo, no cárcel de Lugo, no hospital, detido polos falanxistas de Viveiro. E neste caso Carmen era unha persona moi guerrillera, moi botada para diante. E estando o seu pai preso, pois encarouse con dous falangistas e chamoulles chulos na rúa de abaixo. E levaron a detida. Curiosamente, un deles era de Xunqueira, ex-tránsfuga do Partido Galeguista, porque iso tamén foron moi fastidiados. Houve tránsfugas do Partido Socialista, coñecidos, e do Partido Galeguista, dos partidos de esquerdas, que os conocían a todos e a todos, e cando chegou o momento tamén foron moi jodidos. Outros non, pero eso pasou. Pero como Carmen, xa digo, tamén houve outra muller curiosa, que foi a muller da Tadel, que era de Xove, e outras moitas. O que pasa que son mulleres anónimas, porque claro, hay que darse conta que na conserva había centos de mulleres cenetistas, socialistas, de todo tipo, que foron rapadas, que eran as pelonas, a canción das pelonas, pelonas sin pelo, que foron rapadas, que foron multadas e que foron, que fixeron de todo, violadas, que hai que dicirlo así. Houve moitísimas violacións, houve incluso incidentes, que iban unha noite e volvían aos 4 ou 5 días, aparte de roubar nas casas, falangistas de Viveiro. De eso sei bastantes casos moi sangrantes. Igualmente, estaban as purgas, que eso era o mal menor, a multa e a purga era o menor, non chegaba a salir, pero eran purgas de saldiguera, que era unha purga de cabalo, que según xa metías xa empezabas, non? E a coña, que era verte pola rúa de abaixo, metían xa purga na Casa dos Leóns, onde está ahora mismo, na Casa dos Leóns, onde está a biblioteca, ou na casa de onde estuvo Berta, Modas Berta, ali na Casa de Tutitos actual, que era da Acción Católica, que foron os cuartéis que expropiou Falange. Aí metían xa purga, daban xa unha paliza, e ibas cagándote polo camiño adiante, claro, todo o mundo rindo-se de ti. E non che digo nada cando se cortaban o pelo, unha muller, todo o que significa a perda do pelo, unha cruz no medio e unha perrerías, non? Ou a quen lle metían a purga, mellor mandaba un mes ou 2 meses á misa para que o vira todo o mundo, non? As cousas máis increíbles do mundo. É todo o que estou contando. Pero isto que digo, podía demostrar con documentación. Hai verdadeiras locuras, non? O apoloxía do terrorismo total, non? Por exemplo, o
o fundador do Opósito de Burela, como se chamaba, como este de Burela, con Camilo. Don Camilo. Con Don Camilo, bueno, Don Camilo pídelle un paseo públicamente falangistas de Viveiro. Vaise refugiar a Lugo e dicen que elementos como este hai que pasearlos sin duda. Tuvo a sorte que tiña bastantes agarradeiras, pero pasou no mal, como Don Camilo outros, non? Ou curas que cando estaban fusilando en Lugo, a todo o Concello de Viveiro casi, excepto 2 ou 3, que quedaron vivos, pois dicindo que, ojito con esas familias, con as cartas que mandaban os condenados a muerte, porque nas cartas decían que eran os que os acusaran. E ojito, porque iso era venganza, e iso era morir de moi mala forma. Imaginadvos, eso está en artículos escritos, que os teño. Tamén teño algún diario de algún condenado a morte, que tamén son super duros, non? Polo que conta e como son. É dicir, que a represión en Viveiro foi atroz. Pensade que houve máis de 100 e pico mortos, contando o monte, no que é distinto. Pasou igual, en Ribadeo tamén foi tremendo. Bueno, Ribadeo, non sei, é que dar cifras é tremendo, pero bueno, por exemplo, Noves e Voces está moi ben, pero o proxecto no que falta é unha cantidad de xente. Pero ainda está por facer unha relación, e despois os que non conocemos, porque aquí aparecían diariamente, non diariamente, pero mellor mensualmente aparecía unha ou dúas personas no mar sin cabeza. De onde viña? De Asturias, de viña? Quen era? Enterrouse sin nome. Esos son casos así. Nas playas de aquí, me enterraban na minha playa, o metieron. En Vieiro mesmo, hai un paseado que lle pegan un tiro e enterraron a mí mesmo. Non aparece o xulgado. O normal é que aparecera o xulgado. Era un paripé, pero os tomaban nota e facían. Por exemplo, que dicía antes, cando mataron a Mendezona, que o pasean, curiosamente, Viveiro nese momento estaba totalmente pechado, porque os falangistas facían servicio nocturno en determinadas rúas de Viveiro, que non se movían a rata. Bueno, pois chegou o grupo de falangistas, con Pita á cabeza, e Mendezona, que é a lista de aduanas, que isto era preso gubernativo, en Monforte en Lugo, soltano da cárcel, destituyeno, botano da profesión, meten unha multa de 5.000 pesetas, e o día que se vai ir para Portugal, porque a muller era portuguesa, filla dun prestixioso abogado de Portugal, está cos fillos na casa con unha criada que tiña 4 ou 5 fillos. Curiosamente, chegan os falangistas na casa onde vivía o xuez de Paz de Viveiro. A culatazo limpio para tirar a porta hasta que baixou a criada do xuez de Paz e abrelles a porta. Chegan arriba, ele escondeuse, xa tiñan a luz sacada do salón porque se iban xa esa noite. Entran ali, non atopan na cama, ven que a cama está quente e o buscan, e o topan detrás de unhas caixas de viaxe. Mételle 2 tiros ali mesmo, mátano, roubanlle a carteira, roubanlle as chaquetas, incluso o anel e demais, incluso había que decía que alguén levara o anel moitos anos por aí adiante, e baixano a rastras polas escaleiras, cargaron un coche, pasa por diante do cuartel de Guardia Civil, que non pasaba nada sin que non se controlase, e oficialmente está morto na Ponte do Barqueiro, que non apareceu. Así se escribe a historia da impunidade. Como este caso hai 100.000. Miles. Podíamos contar para non parar. Alguna pregunta máis? Bueno, pues creo que damos por rematado o acto e, bueno, darle a Carlos as gracias por todo este coñecemento que ten. Como sempre, e do que debemos continuar, non ter nunca medo á dereita, nin a ninguén que nos poña trabas, porque a liberdade é o máis bonito. E por desgraza, a dereita agora mesmo perdeu hasta a palabra liberdade. Pensade que algún personaje por aí femenino que fala de liberdade de todo tipo, que é verdadeiramente escandaloso, non? Que o digan, que non digan.